Outra ferramenta moi interesante en Audacity é o ecualizador, porque che permite xogar moito cos sons agudos e cos graves. O mellor queres facer un podcast onde realces moito as voces graves, non? Para darlle así, como unha profundidade maior no que di a persoa, non, que está falando. Entón, onde está ese efecto? Ben, primeiro temos que seleccionar a pista de audio onde eu recito o poema. Esa. E agora, vale, vou a efecto. En efecto, teño que entrar en e filtros e vou a ecualizador gráfico. Entro en ecualizador gráfico, vedes, e aí, bueno, podo cambiar todos estes parámetros, pero pode ser bastante complicado. Entón, casi vou deixar os valores predefinidos e axustes. Volvo a valores predefinidos orixinais e aquí podo pôr valores predeterminados para que me quede pois algo equilibrado, tal e como trae por defecto Audacity, ou podo realzar os graves para que as voces soen como máis profundas. Pois veña, vamos realzar os graves, vale, moi ben, e aplico. E agora fixadevos como queda. O medo, cando o corvo da noite se pousaba nas derradeiras luces do solpor, os meus ollos... Vale, aínda que non o notedes, pois sí que cambiamos aí. Pero vamos facer máis cambios no ecualizador para que vexades como pode ir cambiando isto. Ecualizador gráfico e agora, por exemplo, imos subir todos estes, por exemplo. Veredes os efectos que se poden conseguir aquí coas voces, vale? Veña, aplicamos, fixámonos. O medo, cando o corvo da noite se... Bueno, eso é simplemente para que vexades como se pode xogar cos graves e cos agudos. Obviamente así quedaba un pouco distorsionada a voz, non? Entón, podedes deixalo nos valores predeterminados e así garantides un mellor son. Como este efecto final non me gustou, vou a editar, desfacer e aí, vale, me queda iso.